Pois benvidos un ano máis á presentación de Romaría da Saínza, a grande festa da comarca da Limia de parte da provincia. E, bueno, aquí estamos no campo da festa, no grande campo da batalla de Mouros e Cristiáns, acompañados polo capitán Mouro e polo capitán Cristián, que están preparados para a loita, o día 22 de setembro. E nada, aparte deso, por da loita entre Mouros e Cristiáns, aquí vos ofrecemos un programa amplo, extenso, para todos os públicos que vamos ter aquí na Saínza. Comenzamos o venres unha festa para os máis pequenos ás 6 da tarde, con xogos e espuma. Logo o venres pola noite seguimos xa cos máis novos, pero un pouquinho centrada nos máis mozos, que será unha disco móvil, un grande escenario de 28 metros. Teremos no campo da festa para que poidan disfrutar todos os adolescentes e non tan adolescentes da festa. Logo continuamos o sábado, tamén con orquestra e cunha disco móvil que a gramola. E xunto co asalto ao castelo, que tal como di aquí, en torno ás 11:30 da noite. 11:30, 12. E logo xa o domingo, misa no campo e tradicional batalla de Mouros e Cristiáns. E como peche da festa, orquestra Olympus. E charangos tamén.